O barrio coruñés das Roseiras vístese de cores para celebrar a primeira edición do seu entroido Charramangueiro de Verán. É unha ocasión para a festa, que tamén ten un fin solidario. O barrio coruñés das Roseiras presume de ser un barrio unido e festeiro. Moito, moi festeiro. De feito, hoy temos festa todo o día. Somos un barrio muy unido, nos conocemos todos y cuando hay algo hacemos una fiesta de esa cosa pequeña. Sí, somos moi festeiros, disfrazámonos, imos ao Entroido, a San Xoán. Facemos San Juan, facemos Carnaval, facemos verano a partir de agora, tamén temos a festa dos Rosais en maio, vamos, e sempre xente de aquí, xente do propio barrio. Este domingo os veciños sacaron as perrucas e as roupas máis charramangueiras dos seus armarios para celebrar o seu primeiro entroido de verán. El motivo principal es hacer festa, hacer barrio, que los vecinos se conozcan entre sí. Aínda que é un barrio relativamente novo, as Roseiras ten unha tradición de entroido consolidada. Temos unha tradición xa de 25 anos porque hai unha comparsa que acompañen uns 200 veciños daqui dos Rosais e todos os anos participamos no Carnaval da Coruña. A festa de entroido de verán que estrean hoxe arrancou cunha andaina solidaria en favor de Artefíos, unha asociación e centro ocupacional pola inclusión de persoas con discapacidade intelectual que ten a súa sede nas Roseiras. Fan talleres de xoiería como de baixo lizo, alto lizo, talleres de textil. Logo da andaina, os veciños tiñan por diante un día completo de festa con tempo para o vermú, churrascada e tarde de sesión musical e baile. Os participantes acudían con ganas. Siempre que puedo me disfrazo, la verdad que sí, y siempre que hai fiesta no me corto. É unha forma boa de finalizar o verán e de comenzar con forza as tarefas do inverno. Os veciños esperan consolidar este entroido de verán, que ademais queren arrancar sempre cunha acción solidaria.